As forzas de seguridade volveron a sentar un novo golpe ao narcotráfico. Esta madrugada os axentes dos grupos ECO e DOA de Drogas da Garda Civil, así como do Greco da Policía Nacional e do DABA da Vixilancia Aduanera, levaron a cabo unha operación contra a logística do narcotráfico. O operativo desenvolveuse principalmente en Galicia, pero tamén noutras comunidades como Cataluña, Castela e León e Valencia, e tamén no país veciño de Portugal. En Galicia, os principais rexistros centráronse na Ría de Arousa. 9 deles tiveron lugar en Cambados, 5 en Vilagarcía e 1 en Ribeira. A operación saldouse con 18 detidos, dos cales 12 son galegos, a maioría da comarca do Salnés. Entre eles atópase un dos curmáns do narcotraficante Sito Miñanco, que foi detido no seu domicilio de Cambados. Ademais das vivendas, os rexistros tamén se levaron a cabo en naves e talleres, xa que o principal obxectivo desta operación era a logística do narcotráfico. Ao parecer, estes puntos eran utilizados para fabricar planeadoras e neles os axentes incautaron motores e embarcacións. No caso de Galicia, a operación está coordinada polo Xulgado de Instrucción número 4 de Cambados. Os detidos serán trasladados ás dependencias da Comandancia da Garda Civil de Pontevedra.